dos máis irreverentes literatos galegos do século XX. Temos o prazer de contar con 3 alumnas de educación secundaria do CPI Os Dices Rois: María Vilas, onde estás? Paula García e Laura Calvo. E a modo introductorio van nos dar unhas pinceladas sobre a vida e obra do autor homenaxeado este ano nas letras galegas. Boas tardes a todos e a todas. Antes de nada, quixéramos agradecer a Ana Yansi a invitación a participar neste acto de recordo e homenaxe a Lois Pereiro. Graciñas en nome do CPI dos Dices. A verdade é que vimos presentar un home que se estaría rindo se soubese que hai 15 anos que a Real Academia lle ia dedicar este ano o Día das Letras Galegas. Porque Lois sempre estivo afastado das canles oficiais da cultura. Como di Antón Lopo, sempre permaneceu nas marxes da canoa. Foi un poeta integral a tempo completo, pero que nunca buscou o recoñecemento nin a fama. Así e todo, foi un poeta moi apreciado e influente, e a súa poesía foi medrando e estendéndose cos anos. Pouca xente oiría falar de Lois Pereiro até este ano 2011, pero unha vez que calquera de nós se chega ata a súa poesía, poderá comprobar que estamos ante unha obra distinta, singular, atraente, indictiva. Por esta razón, tense dito que, ata agora, os seguidores de Lois eran como unha seita. Parafraseando o título da película de John Ford, podemos dicir que Lois era o home tranquilo. Era unha persoa de carácter pausado, observador e cun grande sentido do humor, como sempre repiten os que o coñeceron. Seguramente a él lle había gustar esta alusión cinematográfica, porque tamén foi un bo cinéfilo, que devorou películas na Filmoteca Nacional durante a súa estadía madrileña. Nos seus poemas podemos atopar múltiples referencias a diversos filmes, como o que lle dá título ao seu poema Breve Encontro, da película homónima de David Lean. Pero para chegarmos un pouco máis a Loisón, como le chamaban os seus amigos, imos facer un rápido repaso biográfico. Curiosidade, saber que está unha a morte e o corpo é unha paisaxe de batalla, unha carnicería no cerebro. Permitirías ti, amor deserto, que nesta febre penitente abrise a derradeira porta e a pechase detrás miña, sonámbula e impasible, ou porías o pé entre ela e o destino? Revisando os danos. A man dereita, á dereita do corpo. A mano esquerda, á esquerda. En plenas facultades, teño a cabeza no centro do mundo. E voulle cambiando os argumentos aos meus soños escasos e prudentes. Corporal, Jetem. Da boca a furia, os dentes, as armas da paixón, que a pele intacta exploran e profanan. Carne de luxo, amor, tóxico inxecta. Callado ao frío na man e na ferida. Formiguea insurxente e cicatriza entre os peitos posibles doutro triunfo. Pois cada 3 segundos, 2 pálpebras lubrican os seus ollos hostiles que non creen. Ofrecer a quen me intente días contados de paixón inerte e amor eterno sempre compartido, coa débeda obrigada a unha existencia amortizada en pagos usurarios, conxugando os verbos vivir e amar en primeira persoa do plural, reducidos ás formas do presente. Que lle podo ofrecer a quen me intente se está un fío solto da esperanza que tira destecida por Penélope? The stuff the dreams are made of. Por ti sobrevivir coa forza necesaria para elixirme en sombra do que fun. Sen ti, serei de novo, orfo de outro destino, resignado a ser eco da tua ausencia. Vida e morte en desfile intermitente, humildemente ser nada por ti. Unha figura fuxiría na sombra, da mesma materia que os nosos soños, co espírito intoxicado de nostalgia. Entre amigos.
pois o branco fantasma dunha ollada non mide nen conserva o paso do viñado de horas lentas. Ninguén pensou na autopista do destino que, se fora este verbo violento, semente de agresión contra a existencia, forza ilegal e allea, inmune ás súas tragedias. Sería un fluxo intenso e saberían que a rabia dos meus dentes non me mata co ritmo doce a maio que persigo. E como ele deixou escrito, dixo, estou vivindo un soño repetido nas noites dos que me seguen querendo. Creo que hoxe a voz e a palabra de Lois viviron tamén un soño repetido nas voces de todos os que os seguimos lendo, recitando, respetando, non? Como escritor e como cerne da literatura galega. Galicia, data, rum. A, auga, ar, a anexia do vencido, a atracción do abismo, a árbore ao pé da árbore e a ledicia do espacio circundante. O Atlántico é a alma e o acantilado o corpo do seu chamada atroz. B, barroco, a beleza cotiá feita materia en pedra á beira do bosque omnipresente. C, calma, Castelao, curros, cunqueiro, cultura, celebración e culpa. Unha conciencia céltica do cosmos. Difícil é definir esa dor. Dobregar o destino e facer que o desexo siga sendo útil. Diluvio. Espiral no espacio esférico, emigración. O estímulo do noso exilio interior que nos leva polo leste cara a Europa, polo mar cara ao éxito e a enfermidade. E sempre o eterno extrañamento do espírito. Da música dos mortos, pero o miño vai levando ese misterio ao mar. N, norte, noite, néboa, negro, materia poética nacional. La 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 la. P, poesía, paixón, patria, perigo de extinción, perdidos na propia pureza da necesidade de ser un pobo. A nosa indiferencia alimentará o proceso de autoxenocidio que vivimos. Paisaxes espalladas, enfiadas entre os perfiles do pasado, coa presencia dunha vexetal sensación de eternidade. Paixón e poses punk, reflexos posmodernos e altas horas nos peiraos urbáns da noite. R, río, o rumor da vida, a religión das augas. Os risos xorden sempre onde reina a calma, no fondo acougo de quen coñece o risco e o domina. Rural, corre sangue rural por estas veas. E se alguna vez a razón opón resistencia, o galego recoñécese na terra, na lenta vitalidade da árbore, na invencible resignación da erva. La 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 ese, o son da soedade e o silenzo, o salvaxe sarcasmo dos soños do presente e a silente atracción polo suicidio. O sil, o miño é o noso sangue, e o sil a súa sombra, sereos e sombríos, finalmente trascende o sorriso astuto. T, terra. O tempo, o trastorno e as súas tebras, a tradición dunha triste tenrura. A terra é o principio, e todo existe nela, e para ela. Z, fin.